mellor puidemos dar xeito a este faladoiro que vai dar sentido á tarde despois de feirear, de vender todo o xénero que traíamos todas á venda, non? Entonces vamos a empezar a falar, que é un acto de continuación do que tuvemos un pouco pola mañá, non? Pola mañá foi esa mirada de mulleres do rural que conocen ben o rural, ben o demostraron, pero xente da universidade, non? E agora vamos con xente que é do rural e ten iniciativas no rural, mulleres emprendedoras, mulleres de asociacións, mulleres con iniciativas moi diversas que nos van dar as súas opinións e as súas posturas con respecto a aquelas preguntas que vamos facer e que espero que sexan de utilidade e de interese para que despois nun último momento, que non ten por que ser o máis pequeno ni moito menos, pois todas participemos e preguntemos debidamente e con comodidade. Moitas grazas a doutora Marta Veiga, que temos traendo na auga. Sí, porque se por nós non tiñamos a cousa. Non tiñamos auga, non nos acordamos das augas. Frías é do tempo, aí, temos un servicio moi bo. Perfecto, aí va. Moi ben. Gracias, Marta. E un tema que non dixemos, eso causoume moita preocupación, porque na presentación tiñamos que dar un dato e foi o que non demos, non? E ten que ver cos cartaces, estes maravillosos cartaces que fixo unha muller do rural, unha muller de Manzaneda, unha muller que se chama Marta Conde e que ten unha empresa no rural que se chama Conxenia e que se dedica a este mundo e dedícase con moito xeito, como se ve, non? Porque máis dunha persoa nos diga que mirei o cartaz, o sea, o cartel atraeu a moita xente que mirou porque lle gustou, non? Entón, pois, para animarvos, se algunha vez necesitáis algún tipo de auxilio por parte dela, pois seguro que estará encantada de facer boas redes con outras mulleres rurais como a ela, non? Eu creo que isto está presentado, este faladoiro, non? Sí, entonces vamos... Está presentado. Vale, pues... Entonces ahora vamos presentalas a elas, se vos parece, que son quen nos vai dar quen van ser o centro deste faladoiro. Empeza, David? Pois así, seguindo un pouco un orden caótico, non imos aquí nin de esquerda a dereita, nin de dereita a esquerda, vale? Vamos a empezar por presentar a Luz, que vende Amarelante. Amarelante, Sociedade Cooperativa Galega, naceu no 2013 en Manzaneda, co obxectivo de recuperar soutos abandonados e elaborar produtos derivados da castaña. Eran 10 socias en principio, 5 mulleres e 5 homes, que viñan de movimentos sociais, ecoloxistas, feministas, sindicais, e actualmente son 8. Amarelante móvese baixo os principios de sustentabilidade ecolóxica e social. O sistema para poder xestionar os soutos foi sempre de aluguer ou de cesión temporal, non? Como unha forma de seguir en contacto ca xente e non únicamente comprades e xa está, sino que sigue fluindo, digamos, a relación, non? Con esa forma de manexo. Durante este tempo participou en diferentes grupos operativos de investigación e proxectos piloto, como, por exemplo, para sacar os flocos de almorzo, que son as folerpas de castaña, non? Que o último que se sacou. En 2015 foi premio de cooperación da Consellería de Traballo e Benestar na categoría de promoción do cooperativismo, e en 2019 foi premio da Agader de iniciativas de desenvolvemento rural na categoría de premio contra a loita contra o abandono e a prol da mobilidade de terras. En 2023 a Confederación de Empresarios de Ourense recoñeceunos como empresa sustentable. Actualmente Amarelante comercializa castañas secas, fariña de castaña, bica de castaña e as folerpas. E Luz Ocampo é a secretaria e socia fundadora de Amarelante e tamén é xornalista de profesión. Benvido. Moi ben, pois eu vou presentar a Beatriz e con ela a súa asociación, que é Arabías, que tuvo a ben traernos eses galanos dos libros que repartimos aí abaixo da súa acción, non? Eu gustoume tanto que nos mandou para presentar que eu vou ler tal cual, o que parece que fai é un nos inclusivo, non? Pero é un elas, non? Pero pareceume tan chulo que vou ler tal cual, non? Arabías é unha cooperativa de traballo asociados sen ánimo de lucro creada en 2018. Trátase dun proxecto laboral que nace para posibilitar vivir desenvolvendo proxectos feministas de transformación social. Somos un equipo de traballo que ven de diferentes lugares e coñecementos, mais que ten fíos comuns tan importantes como os feminismos, o mundo social e o enfoque decolonial.
Traballamos de seguido por pensar e construir maneiras de relacionarnos no mundo laboral diferentes ás hexemónicas, porque queremos e confiamos en que son posibles espazos coidadosos que fuxan do mercado e da súa violencia. Elas traballan en 5 eixos básicos que son a formación, a consultoría, a coeducación, a intervención social e o desenvolvemento e mediación comunitaria. E teñen un proxecto, chamémoslle Estrela, non? Ou máis recoñecido, ou máis máis coñecido, non? Que é o proxecto Espadela, que é o do que forma parte a publicación que ela nos agasallou, que é Espadela, contan, é unha escola de empoderamento feminista para mulleres que habitan o rural da provincia da Coruña, que busca fomentar a participación das mulleres na vida comunitaria a través de procesos de apoderamento persoal, social e político. Espadela foi un proxecto impulsado por Arabías, financiado pola Deputación da Coruña e coordinado da man do Sindicato Labrego Galego. Foi unha experiencia gratificante que tivo como duración 6 anos, de 2018 a 2023. Benvida, Bé. Sí que era bonito, era así. Era bonito. Ben, seguimos entonces con a Asociación de Arredor, que da cal temos a Dora. A Asociación de Arredor nace a par que o espazo colaborativo Transformando Brión, bastante lijado, no 2019, xa que a autoxestión colectiva dese espazo común foi un dos retos máis importantes que se estaban asumindo, non? Pequenas produtoras de froita, de horta, de cereal poden elaborar e transformar os seus produtos para comercializalos de xeito legal no espacio que de Arredor pon a disposición no centro de Montebalado en Brión. Paralelamente, tamén se promoven colectivamente outras entidades do territorio e fan conxuntamente mercados locais todos os venres, ali en Montebalado, e que son esporádicos tamén en outros momentos, non? Nos consellos nos que está de Arredor. Outro aspecto bastante importante é o formativo, digamos, o de autoformación, non? Sempre está presente na asociación, xa que gustanlle chamalo compartindo sabores e saberes. Que chulo. Está bonito. Moi chulo, o título moi ben, Sí. Sabores, saberes e estómagos cheos, si pode ser tamén. Vale? Que sabores, saberes e sentimentos. Nos quedamos en sabores e saberes nesta ocasión. Non fuchedes tan lonxe, pero ben, vale. Sabores, saberes e sentimentos. Vou a falar xa de sabores, saberes e sentimentos para facelo xa máis realidade. Como se xa fora realidade, porque xa o é a partir de agora, non? Moi bonito. Tanto, eso levas a cabo tanto entre as asociadas como en colexios e outras entidades ou persoas consumidoras que procurades que se entenda que é o importante básico a estas alturas da historia siguen sendo as relacións humanas, non? E os espacios de aprendizaxe siguen a ser as hortas e as cociñas e bueno, fan falta algunhas desculpas para atoparnos, pero aí estamos. Aí está. Esa era a pregunta que iban facer. Xa as deixaxe sin armamento. Xa está, ahora que van a preguntar. Nesta xornada só preguntamos iso. Xa está. Só non temos un xusto necesario. Temos unha páxina web porque nos facía falta para xustificar a subvención da Diputación. Aí está. Ben. Montámola nese momento. E aí está. No, pero... Pues, bueno, efectivamente. Boca a boca. Con isto quedades, eu penso xa bastante presentadas, non? Si que mencionar que sodes agora mismo 201 socias, das cales o 75% son mulleres, o cal reflicte un pouco tamén o que falábamos pola mañán da importancia nese mantemento das relacións comunitarias e relacións humanas, non? Pois vou eu agora presentar a Luz de Eu Alimenta, que ali anda, hola. E tamén vou falar pola súa boca, eu vou ler literalmente o que ela tamén escribiu para nós, non? Eu Alimenta é unha estrategia alimentaria participativa impulsada por múltiples axentes e persoas vinculadas ao sector agroalimentario na biorrexión do río Eo. Este territorio abrangue os concellos de Barreiros, a Pontenova, Ribadeo e Trabada, na parte galega, e Castropol, San Tirso de Abres, Tapia de Casariego, Taramundi e Vegadeo en Asturias. A estrategia propón e desenvolve medidas que contribúen a acadar un sistema alimentario sostible para o territorio, saudable para as persoas e digno para os proxectos produtivos locais que fan a nosa alimentación.
Neste marco, decidimos crear a Asociación de Produtoras e o Alimenta, co obxectivo de impulsar o modelo de produción e consumo agroecolóxico na comarca, facilitando a incorporación de novas produtoras e dando a coñecer os beneficios do consumo de alimentos agroecolóxicos. Apostamos pola colaboración e cooperación entre as labregas, desenvolvendo dinámicas colectivas que melloren a distribución conxunta. Neste momento, poñendo foco en abastecer aos comedores escolares da comarca. Maravilla. Bueno, pois imos acabar polo principio e despois explico vos isto un pouco mellor. Pero primeiro presento o Centro de Desenvolvemento Rural Portas Abertas, non? É unha asociación, unha ONG, que nace en 1990 na comarca de Verín, concretamente nace en Vilar de Bos e agora mesmo está tanto en Verín como en Vilar de Bos, para levar a cabo un programa integral de intervención no medio rural, intentando tocar, digamos, todas aquelas fibras que fan falta para soster e promover unha comunidade, non? Xa no 1991 se integra en COCEDER, a Confederación de Centros de Desenvolvemento Rural, na cal neste momento hai 24 entidades asociadas en todo o territorio español. Tamara, que está con nós, é tamén presidenta de COCEDER neste momento, e no ano 2017 xunto con outras 3 entidades rurais galegas, que algunhas tamén están aquí acompañándonos, constitúe a Unión de Asociacións Rurais Terra e Xente. Nestes momentos conta con 13 persoas traballadoras, que non é pouco ao final para unha asociación na comarca de Verín, e chega anualmente alrededor dun milleiro de persoas da comarca de Verín, prestando especial atención a aqueles colectivos en situación ou risco de exclusión social. De feito, Tamara non pudo estar todo o día con nós porque tiña que estar facendo funcións de acompañamento. E ben, sin decir moito máis, decía que empezaba polo principio porque un pouco o xermolo de arredor do rural ten que ver con, pois, para min unha das primeiras conversas que tomamos sobre arredor do rural foi con Tamara, e casi nasceu ali. Entonces é verdad que, se ben unha das primeiras foi con Tamara, hai aquí máis vellas amigas e esperemos que basicamente esta mesa sexa tamén de vellas amigas e novas amigas, non? E sejamos pois un pouco facendo máis bola de neve, non? Entonces a iso me refería. Pois bueno, nós tiñamos preparadas lanzarvos unhas preguntas para que poiderais contestar ao vosso gusto, no voso ritmo, na orde que prefirades, porque, bueno, traíamos, cando vos traía, claro, non trouxemos xusto a asociación a que lle foi peor, tamén tiñamos que falar desto, pero cando vimos a quen invitar, interesábanos xente que levara moitos anos, non? Porque temos a idea de que moitas veces estas iniciativas podense ocurrir a moita xente, pero como que van decaendo. Entonces, para a primeira pregunta que tiñamos así para que forades contando un pouco, unha vez que xa presentamos os vosas iniciativas, é en que momento ou cales son as condicións, circunstancias, preguntas vitais, laborais que vos levaron a tomar parte ou a iniciar mesmo estas accións que agora levais no mundo rural, non? Que é o que poderíamos replicar noutros lugares, noutros espazos, outras mulleres que ven agora as vosas iniciativas, pero que foi ese momento de decir, pois vamos facer isto, vámoslo tirar para diante, non? Porque moitas veces todas temos ansias, ganas, todas podemos ter intención, pero mellor hai un momento, un lugar, un algo que fai que arrancara desas iniciativas. Entón, nada, gustaríanos que, se vedes a ben, compartiredes con nós esta razón ou razóns que vos levaron a iniciar estas accións que levades. Na orde, a gusto, non miráis pensando no. Nada, aí ao gusto, no. O noso xurdiu dunha necesidade. Sí. Para gravar. Queres que faga eu? Pero agarracho eu. Home, é logo para que vin. É que me dá así sensación de tómbola. No. Dalle. Fale tranquila. No, agarracho eu. O noso xurdiu dunha necesidade. Había, por unha parte, unha asociación que se chamaba Lentura, que se movía na zona de Santiago, que eran pequenos productores de horta e froita, sobre todo, que vían como moita parte da súa producción se perdía, entre comillas, porque non podían transformala para poder vendela legalmente. De forma legal, debaixo desta, nas mercados e nas feiras, xa sabedes que se vende de todo, entón tiraban por aí un pouco. Pero eles querían poder vender de forma legal a restaurantes, a comedores escolares, a tendas e a todo. Pero, problema,
obradores necesita rexistro sanitario e cuesta un pastón montarte un obrador para ter un rexistro sanitario. Estás en Santiago. Por outra parte, na zona de Lousame e por aí, estaban máis de 3, que temos aí está aí Nieves, que agora é a presidenta de Darredor e daquela estaban máis de 3, que tiñan exactamente a mesma necesidade. Entón, cunha persona en común, que foi Carmen Freire, cadrou moi ben nese momento que, bueno, estou vos falando do ano de hai 18 anos. Empezaron a buscar, a falar con concellos para buscar un sitio onde poder facer unhas cociñas colaborativas. Un obrador que puidera utilizar todos, que puideran utilizar todos e que tuvera registro sanitario para poder transformar todos os sobrantes e poder vender de forma legal e non ter que andar as ajachadas. Cadrou moi ben porque nese momento o Concello de Brión, a Diputación de Coruña estaba empezando con toda a súa rede de espazos colaborativos e o Concello de Brión quería ter un. Entón, chegou un momento, eu naquela traballaba no Concello de Brión, este grupo de personas, que eran sobre 12 personas, falaron co Concello de Brión, e aí xurdiu o espacio colaborativo de Transformando en Brión, que pertence á rede da Diputación da Coruña. É un espacio colaborativo que son 2 cociñas, unha para a transformación de cereales, masas, o sea, podes facer dulce ou salada, podes facer pizzas e tamén biscoitos, e a outra zona que é para froita e verdura, que podes facer zumes, hai unha zona de zumes, e a outra zona pois para mermeladas, o que se te ocurra. Sí, sí. Empezaron pensando en mermeladas e en conservas, e ora aquilo parece un centro de I+D, porque cada vez que quedan empezan aí, si mezclamos isto con isto, e si mezclamos isto con isto. Entonces, las catas no mercado, os viernes, fais a cata dos produtos que van salindo, e os que máis gustan son os que se analizan e se despois se comercializan. E foi eso, foi unha necesidade e unhas circunstancias moi favorecedoras. Moi ben. Eu teño que meter aquí unha cuña publicitaria, perdón. Cuña publicitaria que llevou a poñer un título que chamase Apología del micro. Como queremos que as vosas voces cheguen o máis lonxe posible, é importante que se poida gravar, así que vamos a recurrir a un maestro de todas e de todos que é Jalloso, vale? Entón, vamos a intentártelo bastante cerca da boca, vale? Sí, é un enjorro, é un enjorro para as que estades, xa o sabemos, pero é unha felicidade para que despois poden escoitar, vale? Boas tardes. Pois Amarelante naceu, como decía David antes, no 2013, o sea, acabamos de cumprir 11 anos, e tamén foi froito pois dunha necesidade. A ver, Manzaneda, non sei se o coñecedes, no a estación de Manzaneda, pobo, por favor. Porque é no que se pensa, sí. Para empezar, a estación ni siquiera está en Manzaneda, está en Tribes. Entón, xuntámonos un grupo de persoas, fixemos unha xuntanza na que había 20, 30 persoas, que queríamos, pois, non sempre decimos esta frase, que é vivir do rural, non sobrevivir. Entón, fixemos isto que se di tormenta de ideas, e saíron moitas ideas, un pobo escola, bueno, eran unhas ideas estupendas e maravillosas, pero pas que necesitas moitísimos cartos, que non tiñamos. Entón, hubo unha persoa que dixo que non foi falta complicarse tanto, porque temos algo aí que está totalmente abandonado, que son os castiñeiros. En Manzaneda hai centos e centos e centos de castiñeiros. Entón, a idea xurdiu de aí. Tamén hai que dicir que facía só 2 anos que houbera un incendio enorme en Manzaneda que durou 9 días, que teño dato que arrasou máis de 1.800 hectáreas. Entón iso, xuntámonos xente de colectivos feministas, políticos, ecoloxistas e dixemos, bueno, pois vai sendo hora de pasar da teoría á práctica, que hai tamén como ecoloxistas démonos conta despois de moitas cousas, que non é o mismo la teoría que levalo á práctica, e foi así como comenzamos. Despois conto máis cousiñas. Bueno, pois no meu caso, bueno, eu sempre tiven claro, nací nunha pequena aldea do Concello de Vilar de Bos, que é Vilar de Cervos. Estou aquí pois por un profundo amor á terra na que vivo. Sempre me transmitiron na miña casa, non, que pois eso, un profundo amor por a terra na que nacín, e sempre tuve en claro que aí quería vivir toda a vida. Porque tiven a inmensa sorte de disfrutar, non, do valor da comunidade, algo que hoxe estamos gastando
moito diñeiro en facer investigacións para pôr en valor as comunidades. Eu considero que son unha privilexiada porque sempre viví nunha comunidade rural, nunha comunidade que me acolleu e me enseñou a crecer como persoa. E bueno, pois eso, disfrutei da posibilidade das aprendizaxes interxeneracionais con todas as persoas da miña aldea. Bueno, eso, sempre tiven claro que aínda que saíse a formarme, pois quería volver e quería estar aí. É verdade que sempre eu fui usuaria do CDR Portas Abertas, eu nací no 86, Portas Abertas nace no ano 1990, entonces forma parte moi importante da miña vida. Xa fun usuaria de preescolar na casa, o coordinador, a persoa que fundou o CDR Portas Abertas foi meu profesor en preescolar na casa. Entonces, bueno, pois deuse esa oportunidade, eu estudiei traballo social e xurdiu esa oportunidade non de volver e na máis terminei de estudiar e empecé a traballar no CDR Portas Abertas. Tamén é parte da realidade rural na que vivimos, non, que a falta moitas veces de profesionais pois abre as portas a esas persoas que queremos vivir no territorio e desarrollar os nosos proxectos como foi no meu caso. Seguimos. Sí. Vale. Cerquiña. Cerca. Ai. Hola. Sí. Sí. Pronto. Boas, pois eu chamo-me Luz. Eu teño que explicar un poquinho máis porque o da asociación Eu Alimenta teño que explicar un pouco o que Eu Alimenta, porque realmente eu represento, son socia dunha cooperativa que se chama Ribeira do Navia, que estamos en Nogueira de Muñiz. A nosa marca é Ribeiregas e lo que pasa estamos así como pouco fora de todo acceso posible casi. Entonces, pues a nosa necesidade tamén foi de unha necesidade de xuntarnos, ¿no? De facer rede e sentirnos apoyadas e tamén, pois, non solamente apoyadas emocionalmente, un pouco tamén apoyadas en poder sacar a mercancía, ¿no? Pero, bueno, Eu Alimenta en sí, pois, é unha estrategia que naceu dende a Universidade de Santiago e a primeira reunión a tuvemos en Ribadeo no 2016, creo que foi fai muitísimos anos, e volvimos a repetir estas reunións e sí que tiña como muitísimo interés, ¿no? Es que a universidade fixo como un estudio en esa biorregión de Leo y pues resultou que solamente de una Galicia o una rural que venimos de una autosuficiencia, ¿no? Pues resulta que de producción propia solo quedaba como un 20%. Entonces aí pues a universidade pues fixo unha chamada de alarma e chamou a xente productora, a xente política, a xente de desenvolvemento rural de moitos órganos e nos xuntamos nesas reunións e dali saliu hubo despois unha articulación como de 3 niveis, máis ou menos, pois saliu un consello alimentario, que é como un pouco a gobernanza, ¿no? E despois saliu a nosa asociación, que estou aquí representando a Asociación de Eu Alimenta, de produtores e productoras, e despois o terceiro é como un programa que chamase como Comer Eu, pois é o tema de conseguir que os comedores escolares se apuntan a mercar local e ter os produtores e produtoras da zona en conta. Entón, pois, sí que a nosa base é a agroecoloxía e para a nosa asociación. E pouco máis, despois falamos máis. Sí, moi ben, para ver. Bueno, hola, moitas grazas polo convite. E escoitaseme? Sí, estou facendo o tipo galloso, sí. Bueno, pois eu formo parte da cooperativa Arabías.
que é unha cooperativa de traballo asociado que se formou en 2018. Sí que creo que son un caso peculiar na mesa, non? E que falo dende outro lugar porque eu non vivo no rural, sí que son do rural e vivín toda a miña infancia e adolescencia no rural, pero ahora vivo en Santiago, non? Entón sí que falo dende aí, que creo que sí que é outro lugar. E este proxecto Espadela, do que veño a falar en representación da miña cooperativa hoxe, é o primeiro proxecto que lanzamos, non? Cando fundamos a cooperativa foi así como o proxecto que traíamos un pouco na cabeza para pilotar e poñer en marcha. Foi un proxecto que naceu porque era un proxecto que tiña como esencia a perspectiva feminista, que realmente é como o organismo controncal, non? O central da nosa cooperativa, e tamén nace pola conexión co rural, pois porque outra das socias daquel momento, Tania Merelas, vivía no rural, tiña unha gran conexión co rural e era algo que tamén lle movía moito a ela, non? E todo nace da man da Secretaría das Mulleres do Sindicato Labrego Galego con María Ferreiro, perdón. E, bueno, a partir de aí fixemos como unha diagnose inicial, non? De como estaban as comunidades rurais onde nós pretendíamos poñer en marcha o programa na provincia da Coruña, que necesidades había tamén tendo en conta un pouco o perfil da muller labrega, non? Para comezar. Logo o proxecto sí que foi alcanzando outros camiños, pero no inicio foi así, e tamén poñéndonos en contacto con diferentes colectivos, asociacións veciñais e tamén cos concellos, non? Mais que nada, pois cos servicios sociais e cos centros de información á muller. E daí saliu Espadela, que saliu como unha escola itinerante con perspectiva feminista, e o que fixemos foi formar grupos de mulleres, non? Que parece como algo moi simple, pero foi como a esencia e o máis importante que fixemos, non? Construir grupos a partir de diferentes líneas de obradoiros, non? Que desenvolvemos ao longo dos 6 anos, e sempre centrándonos pois, dende unha perspectiva máis emocional, persoal, para abordar cuestións de transformación persoal, hasta o ámbito máis colectivo, político, social, non? E isto é o que tamén nos gustaba nos, o feito de promover espazos en donde se iban construindo grupos de mulleres, donde se iban tecendo redes de colaboración entre diferentes colectivos, asociacións e as propias mulleres. E por outra banda tamén o que nos movía moito era que esa escola non fose só un espazo formativo, sino tamén que fose un espazo en donde foron brotando pois, diferentes pezas ou produtos, por chamarlle de alguna maneira, tamén donde visibilizar, non? E poñer, bueno, como crear un espazo donde as voces das mulleres que formaban parte de Espadela tiveran cabida, non? De aí tamén ese libro que dicía Ana que pudemos compartir con vos antes, Historias de Vida, que foi realizado gracias a convocatoria dos premios de Luisa Villalta da Deputación da Coruña. Logo tamén fixemos unha peza documental moi pequeniña que se chama Vou vos contar unha cousa, que xurdiu do contexto da COVID e do confinamento e como esa realidade foi vivida a partir das experiencias das mulleres que formaban parte da escola. Despois tivemos outra publicación que xurdiu dunhas xornadas de pensamento, non? Para falar sobre feminismo e ruralidades en Galicia. E logo, pois, acabou o proxecto, que xa acabou en 2023, pois con unha exposición tamén fotográfica que fixo Charo López con diferentes grupos feministas do rural da provincia da Coruña. E iso foi un pouquiño o que nos moveu. Bueno, pois decía Bea que gracias por invitar, pero, bueno, todo o contrario, moitísimas gracias por vir, porque, de feito, sabemos que todas vivimos en unha saturación de tempo bastante asfixiante,
non? Entón, pois, sí que é verdad que, igual xa o dixemos outras veces, pero non sobra repetilo, que é un esforzo final para a Bola 5 estar aquí hoxe a nivel de, pois, de meter dentro de moitas veces horarios saturados, poder estar aquí hoxe para falar, non? Entón, pois, moitísimas gracias, e tamén gracias ás que estades aquí, porque seguro que en moitos casos, pois é o mismo, non? Falaba desde moitas cousas que espero que recuperemos, como, por exemplo, a importancia da interxeracionalidade que decía Tamara, e tamén o recoñer un pouco que decía Luz de vivir no rural, non só sobrevivir no rural, non? Eu penso que o que vos queremos convidar agora a falar vai un pouco por aí, porque partimos de cales eran os desexos, non? Que era o que queríades facer. Agora vamos un pouco a cales foron os principales atrancos, non? Un pouco que nos gustaría, eu teño unha certa obsesión co número 3, vale? Como intentar pensar en 3 atrancos principales. Non fai falta que de corrido dixades, non é igual. Non é unha cuestión de que vaiades todas aí dicindo pois 1, 2, 3, según vos vayan vindo a cabeza. Non vos preocupedes porque eu teño aquí unha lista onde puxen todos os vosos nombres e eu vou ir apuntando os que decides, vale, para ver se chegades a 3. Bueno, a cuestión é que vayan salindo, seguro que moitos son compartidos, non? E de desindo os que vos veñan á cabeza e vamos a intentar chegar a uns cuantos. Facemos ao contrario, a volta pa aquí, se queredes. Pues empeza, sí, vea, se queres. Bueno, entonces digo de corrido agora xa os 3. 3, veña. ¿Sí? Non fai falta, podes decir un e despois pasar a palabra. O que a cabeza che dé. Moi ben. A estas horas. Pois para nós o principal atranco durante os 6 anos, algunhas veces con maiores dificultades e outras con menos, sí que foi manter a participación, ¿no? Manter a participación comunitaria das mulleres. Eso é todo un reto, un desafío. E porque, bueno, construir grupos de mulleres é complicado, chegar á diversidade de mulleres que existe no rural tamén é moi complicado e, sobre todo, pois buscar eses momentos e formatos máis conciliadores, sabendo pois que papel xogan os cuidados, non? Nos grupos de mulleres. Eso foi así como o reto principal. E veña, paso palabra. Vale. Hola de novo. Pois para nós conseguir asociarnos foi como moi difícil. Productoras e produtores o teñen como todo o tempo ocupado e non dan a moito máis. Entonces como que costounos moito, gracias a que dentro da estrategia de Eu Alimenta se consiguió que había unha figura que fixo a coordinación, senón non o conseguimos. Polas distancias que hai tamén e o pouco tempo de poder estar como presencial, ¿no? Entonces, agora mesmo, despois tamén hai unas dificultades porque coordinadores hubo varios, entonces era como volta a empezar, ¿no? Coa nova persoa. Ahora mesmo está Eva Quiroga, que está aí en frente miña, e estamos super encantadas e encantados porque de verdad que nos soluciona moitas cousas que non nos damos ni sentadas detrás del ordenador moitas veces, que é algo que ahora está tan cotidiano, ¿no? Lo de sentarse detrás del ordenador. E nós non temos ni tempo, a lo mellor ás 11 da noite eu xa non podo furular moi ben. Entón, pois eso foi así como nosas dificultades que así tivemos, pero, bueno, ahora mesmo estamos moi contentas, de verdad que estamos allí sintindo, ¿no? Ese apoio, esa rede para poder, sobre todo, pues, facer o que queremos. Bueno, pois para o CDR Portas Abertas, para a realidade como a nosa, pois bueno, desgraciadamente na realidade na que nos movemos somos números, non? E nós somos unha realidade moi micro,
e isto pois moitas veces impediunos non poder desarrollar algún tipo de proxecto. Por outro lado, tamén nos obligou, afortunadamente, non a sair e formar rede con outras entidades, de aí que dende sempre pois fixeramos ese esforzo en buscar alianzas e buscar redes non que nos permitan ser fortes máis alá do noso territorio. Logo, pois, bueno, vivimos, ora o medio rural galego é moi diverso, nos vivimos nunha zona moi avellentada, moi pouco poboada, a exclusión territorial tamén vai facendo o seu efecto, e isto, pois, no caso desta entidade, condicionou que a parte social fose collendo cada vez máis forza en detrimento pois, de outras partes que no seu inicio a entidade pois tamén levaba a cabo, non? A parte de dinamización cultural, outro tipo de desarrollo económico e demais, pois que a realidade na que nos movemos hoxe en día, con concellos con a poboación de máis de 60 anos ou rotando 60 anos nalgúns casos, pois eso, a parte social foi collendo cada vez máis peso, pois por eso, porque por a situación na que se ve de exclusión territorial a poboación coa que traballamos. Vale, a mí sorpréndeme que non dixeran ainda as que eu tiña na cabeza. Porque pensei que mas iban copiar. Un obstáculo, a burocracia. A burocracia é horrible, tremenda, horrorosa e imposible. Nos éramos 10 persoas, máis da metade con formación universitaria, temos unha economista, menos mal, e aínda así, o sea, horroroso. A falta de acceso á financiación. Nos éramos 10 persoas, todas traballando, non somos ricos ni millonarios, senón non montaríamos isto, pero ainda, quero dicir que tiñamos un aval de 10 nóminas, e ainda así para conseguir os créditos, que necesitas créditos, foi moi complicado. E despois, no caso particular da cooperativa, ao principio de todo, un dos atrancos que tivemos dificultade foi, como dixemos ao principio, que os nosos outos non son en propiedade, son cedidos, pois convencer a xente foi complicado, porque non sei que, o sea, levaba abandonado un señor ali con 80 anos, que non iba el dende fai 20 anos, este souto vai no querer o meu fillo que está en Barcelona, chamamos o fillo e dicía, collo, o sea... que iso foi complicado porque non sei que se pensaban que íbamos querer facer con eles, pero unha vez que viron que están en produción, coidados e limpos, porque en teoría teñen que estar limpos, pois agora estánnos pasando o contrario, que nos ofrecen máis castiñeiros dos que non somos capaces de xestionar. Despois iba tamén mencionar o do cambio climático, pero bueno, que decir que outro problema que temos é que este último ano non tanto, pero os anteriores o problema que tivemos é que non tivemos castañas, porque como houbo si que a avispilla, si a calor, si tal, o sea, é palpable que cada ano vai cambiando e as últimas 4 colleitas foron terribles, o sea, terribles. Sujeto eu. Eu aquí estou, Me voy a poner como galloso. Eu aquí estou. Perfecto, eso é perfecto. ¿Ves? Así. Eso é perfecto. Que sí. Ideal. Pois, nos problema de xente non temos, porque xa nos demos conta o pouco de empezar no 2018, xa antes de inaugurar o espacio, resulta que a necesidade era de moita xente e de moitos sitios. Empezamos por comarca de Santiago e acabamos tendo xente de Vigo, de Valdoviño, de Ortigueira, das 4 provincias. Entón, problema de xente non temos. De cartos, como a instalación é municipal, a burocracia e todo é moito máis levadeiro, todo hai que decilo. Sí. Nos, un dos problemas que temos é a falta de fe, non religiosa, ni católica, ni de ninguna outra religión. Temos un problema de falta de fe porque nos plantexamos desde o principio a instalación como un proxecto colectivo e como un proxecto autoxestionado polos propios produtores. Entón, claro, convencer a xente de que é capaz de autoxestionarse, de xestionar en conxunto un proxecto deste tipo é complicado, porque a xente non está acostumbrada. Entón, seguimos aí co grupo Chimpín, que nin siquiera era tractor, o grupo Chimpín do principio, seguimos aí tirando e seguimos coordinando e seguimos tirando pola xente e vamos conseguindo
que sí que cada vez a xente se autoconvence máis de que sí que é capaz. Pero ese foi un problema que tuvemos. E falta de fe tamén por parte da administración, porque tampouco se lo creen. Din, un grupo de tanta xente que vai a ser capaz de xestionar entre eles este espacio, un proxecto e non sei que. Entón están seguido encima, que como dixo eu, a ver, non estades encima do campo de fútbol, que vos costa o ano unha burrada de cartos, mantelo, e si que estades encima das pobres cociñas, que casi vos salen gratis. A ver, e iso, pero é un problema de falta de fe. Pero bueno, superado, pasamos del e tiramos para diante. E xa está, é o que hai que facer cos obstáculos, que hai que saltalos e tirar para diante. Xa parecerá outro. E despois, outro problema que estamos tendo é problema de producción. Estamos tendo un problema de productores que nos estamos traballando, bueno, como grupo, traballamos colaborando entre todos os productores para dar un servicio a comedores escolares, aos mercados, montamos os mercados, vamos a todo canto mercado hai, entón montamos un puesto común, entón vamos facendo turnos, unhas veces van uns, outras veces van outros. E o problema que estamos tendo é que non podemos cubrir as necesidades dos colexios da zona porque nos falta producción. E ese sí que é un problema que temos en este momento e que nos está parando moito. Bueno, non nos para, porque, a ver, todo o que producimos lo vendemos. Que vamos a ver, a xente está encantada, pero é que non dá. Temos a varios coles que nos están chamando dali da zona, dicindo que queren falar con nós para os produtos, para servirlle para os comedores, e decimos que non temos, non hai produtores da Bondo. E iso que, bueno, facemos cursos de formación, facemos cursos de horta, de fruticultura, sempre desde o punto de vista ecolóxico, claro. Unha das condicións para utilizar as cociñas só hai dúas condicións. Unha, que tens que facer cursos de formación para poder utilizalas e conocer como funciona, e outra, que tens que producir sin pesticidas nin ningún químico. Son as dúas condicións que hai. Entón, claro, faz cursos de formación, a xente moi interesada, moi tal. Hai xente que sí que pon horta, hai xente que ao mellor tiña a hortiña da casa e a ampliou. Vale. Pero aínda así non temos produción de abondo. Hai moita xente que empezou nas cociñas e que ao ver que o produto vendía ben e que tal, ora xa se montou os seus obradores, entonces xa se foi, pero aínda contando que a produción dos que producen nas cociñas e que a produción de toda esta xente que temos alrededor, que temos unha rede bastante amplia, porque conocemos a moita xente por todas partes, claro, ter xente das 4 provincias conoces xente de todas partes, pero aínda así hai un problema de abastecemento, temos problema de producción. Este é un problema que ao mellor Luz vos tamén tendes en Eoalimenta. Sí, nos ahora mesmo somos como 4 solo productores, 4 proxectos activos. Despois hai máis xente que está sumándose, estamos tentando captar socios, que é un tema complicado, pero porque claro, hai un compromiso detrás de ser socios, ¿no? Porque realmente non nos valen os socios que despois non son activos. Entonces ese activismo falta moito e hai que tirar como moitísimo. Sí, e temos pouca, claro, entre 4, pois non podemos. Hemos empezado agora con 2 colexios e hai máis demanda, pero vamos pouco a pouco a ver se hai máis interés. E vamos como así, pouco a pouco. Nós temos terra, asesoramento e formación. Se alguén se cansa de estudiar e quer dedicarse a cultivar, xa sabe, por favor, despois de estudiar. Despois de estudiar. Por favor. Sí, sí. Por favor. Por favor. Sí, sí. Despois de estudar, sempre despois de estudar, o que sexa, pero despois de estudar. Bueno, quería destacar ahora tamén que Luz, a outra, de Amarelande, dixo, puxolle 4 objetivos, a burocracia. O sea, horrible, tremenda, insoportable, insufrible, os 4 xuntos. Ben, e seguramente haxa outros que teñades en mente, non fai falta agora que xijades un orden, quen lle veña algún que este relacionado ou non á cabeza, que considere importante, que fale. A parte da burocracia, que xa sabemos que... Vea, querías... Sí, o meu tamén está vinculado coa burocracia. Quizáis dende outro plano, pero este proxecto dependía dunha línea de subvencións e os prazos para executar as actividades nas subvencións
pois moitas veces non, case sempre non se adaptan aos ritmos humanos das persoas, non? E máis cando estás no ámbito da participación, en grupos, non, favorecendo procesos, entón sí que eso sempre foi como un problema de hasta aquí chegamos este ano, pendentes de si nos financian o ano que ven, pois a ver si eses ritmos da burocracia sempre son un obstáculo. Non, creo que quedou claro en xeral que a burocracia sería casi para todas, non, o número 1 e todo o mundo a sentía. Entendo que é xeral, non? É xeral. Eso é verdade. Que eso tamén nos leva a unha pregunta, non? Que é que moitas veces falamos, e falabades de obstáculos, e moitas veces, bueno, nós aquí presentes somos da universidade que hoxe nos acolle, da cátedra Juana de Vega, que é unha institución que depende da Fundación Juana de Vega e demais. É dicir, parece que un tema interesante sería pensar que vos gustaría das institucións como aliadas, que moitas veces, claro, cando queda isto as institucións son, bueno, as xuntas, diputacións, os non sei quanto, tamén a universidade ou así, non? E alén da tema de burocracia que é horrible, digo, das institucións que esperaríades ou que preguntaríades ou que vos gustaría de telas de aliadas que lle pediríades, non? Porque moitas veces é un falar distinto, xa nin siquiera non é non querer oírse, é que non hai unha posibilidade de entendemento, non? Entón é interesante saber que iniciativas como a vosa pedirían ás institucións, sexan públicas, fundacións e demais, non? Porque por outra parte tamén saiu, oístes nas primeiras respostas que alguén, gracias ao Concello que nos dá a Deputación, estaba aí a Universidade en algún caso, tamén axudou, é dicir, hai veces que están aí. Entón, nese sentido, é moi interesante oírvos que a demanda, non? Que demanda hai por parte de institucións, por parte de iniciativas de mulleres cara ás institucións, sexan municipais, provinciais ou europeas, porque nos van a oír tamén. Vamos falar? Home, cando queirais. Eu pediría ás institucións que falaran con nós das nosas necesidades antes de sacar liñas de axuda que non teñen sentido. E que optaran máis por liñas de convenios concretos para proxectos concretos en vez de sacar liñas de subvencións xenéricas e que non teñen sentido. A mí é un tirar cartos que non ten moito sentido. Sabes? Non falan nunca cas entidades, é que non falan con ninguén. O sea, sacan liñas de axudas que dis ti, isto é para fulanito, menganito e citranito. Que? Claro, con eses falan, claro que sí, pero é que ves liñas de axudas que dis, é que isto é para este, xa está, e o resto quedamos todos fora. A falta de comunicación, estáis todas dicen que... Non, se sacaron poñer unhas condicións que non se cumplen, que non me gusta falar sin saber o dato exacto, pero sei que aí atrás quitaran unha subvención para plantacións de castiñeiros que tiñas que ter non sei cantas hectáreas xuntas, non? Iso